Boas estresadas, voltamos con o noso dicionario e comenzamos co palabra asertividade. Como costume, imonos a pasar pola RAE. Este termo non se topa no dicionario, así que buscamos o sentido. E di que afirma a certeza da boa cousa. Quizáis, non so que nos referimos, as semellas en máis, o que define a RAE por asertivo. Dito dunha persoa que expresa a súa opinión de unha forma firme, é dicir, propio dunha persoa asertiva. Entón, que é iso da asertividade? Bueno, estamos a falar dunha maneira de comunicarnos na que defendemos os nosos propios dereitos sen faltarlle o respeto ao resto das persoas. As cousas pódense dicir de moitas maneiras. Por exemplo, esta comida eu non penso comer. Oxe, a comida non está ben de todo. Se non vos importa, prefiro comer outra cousa. Que vos parece? Estamos dicindo o mesmo, pero de forma moi diferente. O primeiro sería como un dragón, de maneira agresiva. E a segunda sería como un ser humano auténtico, expresándote, pero sen ofender a ninguén. A base para expresarnos así é saber que non somos nin menos nin máis que a ninguén, que podemos establecer límites cas persoas. Comúnmente, o que lle chamamos dicir que non a unha persoa cando non nos apetece facer algo. Ser capaz de expresar como nos sentimos e de entender como se sinte a persoa que temos diante. Efectivamente, a famosa empatía. Para iso, fainos falta escoita activa. Sí, sí, que oír non é o mesmo que escoitar. Esperamos que vos gustase o vídeo e que aprendesedes moito. Vémonos co seguinte palabra. Chao!